Ana, son a directora de ANIES, que é a empresa que xestiona as actividades a bibliotecas de verán xerais. Ahora vos explico un pouquinho cales son e cales non, por si sodes. Cantos sodes aquí da primeira vez que vindes que asistides á biblioteca, que tendes nenos pequenos, a maioría, non? Normalmente é así. Os que xa coñecen como funciona, pois xa non vemos, pero os que sodes que empezades querendo nenos de 3 anos ou que non son de 3 anos pero que nunca o levantes á biblioteca, pois sodes que tendes máis interese, basicamente, non? Vos tamén vindes que é a primeira vez que vindes levades os nenos á biblioteca, non? Sí. Vale. Pois, nada, comezamos entón. Como vos decía, hoxe imos nesta reunión, o objetivo é aclarar as dúbidas, darvos información sobre o funcionamento do programa Concilia Verán, que normalmente lle chamamos biblioteca porque é un nome que todos coñecemos. Imos a falar sobre todo, do que son as bibliotecas xerais. Que entendemos por bibliotecas xerais? Pois son as que se fan na zona urbana, que é as rurais, e incluye tamén unha deportiva. As urbanas é Álvarez de Meses, e Campolongo, e a Xunqueira. Tamén se consideran urbanas Marcos da Portela, Vilaverde. Despois están nas que son tamén urbana, pero que non a levamos nós, pero hai outra empresa que a leva, que é Isa Naveiro, é a de Inglés, que se fai no Vidal Portela. Non sei se hai aquí alguén de Inglés que veña á biblioteca do Vidal Portela. Non, vale, entón, pois, sí, Inglés, vale. A ver, a información xeral da organización vaiche valer. Despois, se tedes dúbidas en concreto, terías que falar coa persoa encargada en concreto dese programa, dese servizo, que é Isa Naveiro. Eu pedinlle a Zampa que me deixara un teléfono de contacto por si queredes consultar algo en concreto. Tendero aquí, saquedelle unha foto si queredes. De todas maneiras, es que saibades que vai haber teléfonos de contacto nosos, tanto das bibliotecas que non levamos nos como das que leva ANIES, nas entradas dos colexios das bibliotecas. Vai haber un cartelón grande onde hai 3 teléfonos de contacto. E aí, pois te podedes chamar cando teñades, bueno, pois xa vos explico como funciona. Despois das rurais, non sei cantos sodes aquí, un pouco para ter a información a hora de dar a información que sea axustada aos que estades aquí. Cantos vindes da zona urbana, de Campolongo, Xunqueira, Álvarez de Meses, a maioría. E cantos vindes de zonas rurais que non sea... De onde vindes? De Cabanas. De Cabanas, os dous, vale. Pois sí, das rurais está Cabanas, está Marcos da Portela, Macón, Xeve, Carballeira e Ponte Sampaio. Creo que non me esquezo ninguna das bibliotecas. Bueno, pois todos os servicios, a maneira de funcionar é similar, non hai moita diferencia no funcionamento, pero si hai diferencia nos espazos. É distinto un espazo urbano que rural a hora de facer saídas ou a hora incluso na estrutura dos colexios. Sabedes que todas os que non sodes ou priñedes por primeira vez, que todas as bibliotecas se fan en colexios públicos. Entón, bueno, son instalacións que están adaptadas aos nenos. Nos temos feito bibliotecas nos sitios máis inverosímiles, na parte de arriba do teatro principal. Por exemplo, os sitios que non estaban axeitados, pero daquela, pois fai moitos anos, ainda o concepto de biblioteca e de servizo non estaba tan estruturado como está agora, non? Entón, eu vou ir sobre todo a falarvos do que é a organización e aclararvos dúbidas que poidades ter a hora de utilizar este programa, este servizo.
Despois, para falar das actividades, podo vos comentar as dúbidas que teñades, pero se vistes na páxina da FAMPA, na web, ten o programa colgado, os cronogramas de todas as quincenas. Vístelas? Non. Bueno, pois que saibades que se entrades na páxina, tendes unha programación, que son os cronogramas, que van a ser estes. máis ou menos, están en color, máis bonitos que o que trouxen eu, pero van a estar así. Ven un pouco as actividades que imos a facer de todas as quincenas, de todas as quendas, vale? De todas maneiras, tamén hai que ser, en cuanto ás actividades, vais a seguir esta programación, pero sabedes que os nenos a veces hai que adaptarse tamén aos seus intereses. Aquí levas unha programación, pero logo ves no momento, ves os nenos como están e a veces as actividades, os xogos, hai que adaptarlos un pouco, vale? Despois tamén hai que adaptarlos en cuanto ao tempo que falan, porque ao mellor temos programado unha saída ou un xogo de agua, pero hai que adaptarlos ao día que estea, se temos que facer unha actividade fora, ao mellor hai que adaptarla para dentro, que tamén está programado, ou se hai unha saída hai que cambiarla de día. Normalmente as saídas cando se fan non se anulan, cambianse de día. Vale, pues aí. Hola, boa tarde. De que biblioteca? De Montecorreiro del... Montecorreiro? Sí, vale. las del... No. Arte da Portela? Ese. Allí non temos outros, só hai ese. Creo. Que relevemos nós sobre ese? Vale, pois, entón, aclarado iso, imos a ir aos horarios. Os horarios de entrada, o horario normal é de 9 a 2. Horario flexible de entrada de 9 a 2 é media hora de 9 a 9 e media e de 1 e media a 2. Entre esa media hora é flexible para que podades seguir chegando, o sea, para que podades entrar. E de 1 a 1 e media, a 2, tamén é flexible, pero despois das 9 e media normalmente pechanse as portas de entrada. Por qué? Porque os monitores comenzan ca programación e xa se distribuyen os rapaces en grupos, cada monitor colle os seus nenos, se son de infantil, se son de primaria, e empezan as actividades. Non podemos estar abrindo as portas e tamén por seguridade. Entonces, si ese horario tenes que terlo claro. Si tedes que ir ao médico, tedes unha justificación de que a nena vai ao médico, hai algo que, eso é razonable, e tedes avisando, dicir, pois mañán vou a chegar a tal hora porque tiña cita médica. Vale, pero se non está xustificado, despois das 9 e media non se pode entrar, teríades que ir ao día seguinte. Son unha norma que se fai así desde sempre. E o horario ampliado ás 8 tamén? Sí, agora falo do horario ampliado. E igualmente, darse horario flexible, que a partir da 1 e media, se xa podedes ir a recoller os nenos, que podedes. A saída normal sería as 2. Depois ven a segunda parte, que é para familias que precisades un horario máis amplo, tendes de 8 e media a 9, esa media hora, que chamamos llevarse un servicio de guardia e custodia, quero dicir que aí non hai actividades, o sea, non se empeza a programación das actividades, aí é que as familias que tendes que precisades entrar antes, tendes ese servizo que entra dentro do que é a programación, non hai que pagar nada maiores, e en ese horario podedes entrar de 8 en este caso, dende as 8 hasta as 9 podedes entrar. Igualmente, a horario de saída, horario normal é as 2, pero de 2 a 2 e media, os que precisades vai haber, non está toda a plantilla, non todo o equipo, pero sí que vai haber unha ou 2 persoas que van a atender aos nenos que queden. Vale. Despois, a maiores, en algunhas das bibliotecas tendes o servicio de comedor. Os que estades aquí en Pontevedra, o sea, nas bibliotecas só vai haber, porque non hai demanda para tantos servicios de comedor, non hai tanta xente que demande. Entón, concéntranse en Campolongo, no Álvaro de Meses, comedor e madruga. Agora vos explico. Tamén en madruga en Cales hai e en Cales non.
Vidal Portela. Entón, tendes ao sair da ludoteca, as dúas, tendes a posibilidade de utilizar o servizo. Me imagino que os que xa o precisades xa tenes solicitado, non? Hai alguén aquí que non teña solicitado pero que vai a demandar? Eu solicitei a vos, pero ainda non falei co... O sea, teño que falar cos do comedor ou non? Ti fixetes a inscripción? A ludoteca, sí. A ludoteca e o comedor? O sea, fixe a inscripción de ludoteca con comedor. Vale. Pero non... Non estaría de máis que confirmaras con eles. Claro, é que iso que non... Estou intentando pola aplicación, pero non me deixa. Vale. Entón teño que dar semanas, pero non me Como deixa. xa me pasou outro ano, e logo preguntanos a nós, se non nos levamos ese Por eso servicio. sabía que non lo debía despois. Sí, pero falei co comedor e pedille que me dera os teléfonos. Vale. Entón, deixo-vos aquí que lle podedes facer unha foto co móvil, que os que teñades comedor e que irades ter un contacto que poidades chamar. Aquí hai 3 teléfonos, un é de horario de mañá, son 2 teléfonos de horario de mañá que para que poidades chamar para servicios de inscripción ou de xa os que non estades inscritos, e despois hai uns teléfonos que xa van por ludoteca, das que están funcionando o comedor, que se estades xa inscritos tenes que chamar esos teléfonos. Se sodes de Campolongo tes un, se de Grado tes un, vale. Entón, eso, nós o que facemos é temos un listado dos nenos de comedor, porque temos que entregalos, vos non ides a recollerlos as dúas para levarlos ao comedor, porque estades, me imagino que se o deixades no comedor porque estades traballando, non? Nós temos que ter un listados de todos os nenos que asisten ao comedor, e cada día entrégaselle, cando saen os monitores da biblioteca, lévanos chéganos ata o comedor e danlle o listado dos nenos, comproban antes de deixalos, comproban os nenos que viñeron ese día e que están inscritos en comedor, e se hai algo que non casa, pois ese neno, este neno ven a comedor pero non está inscrito ou ao revés, pois intentamos aclararlo. Pero sí que non pensedes que é distinta empresa. Non, sabía que era distinta empresa, pero que non me di. Vale, simplemente eso. Despois, entonces, en cuanto aos horarios, temos alguna dúbida? Unha cousiña, se utilizamos o horario ampliado de xa das 8:30, por exemplo, a miña que vai ao Crespo Rivas, deixámoslos ali no Crespo Rivas, Sí. ali na xusto Na entrada. na entrada. Sí. Como logo hai o Madruga, que é no comedor, se os nenos Sí. que van a Madruga deixanse polo menos agora no comedor. Sí. Por eso preguntaba, se hai que deixalos ou no comedor ou... Agora os explico, sí. Falamos do servicio de comedor. O servicio de madruga funciona similar, só que ten outro horario. O horario de entrada é de 7:30 ata as 9. É dicir, o que queiran deixaros ata as 9, o sea, ten servicio de madruga. Sería entran directamente, os pais nos que levan directamente ao donde está o servizo de comedor. No horario de comedor, despois son os monitores de madruga, os que entregan aos nenos na biblioteca. E no comedor é ao revés, son os nenos os monitores da biblioteca os que lle entregan aos nenos ao comedor. Vais ao revés. Entón, no Crespo Rivas, claro, sí que hai trasladados, neste caso. Igual que funciona no horario normal, no horario do curso escolar. Se estés no curso escolar, deixe mesmo. Alguna dúbida ata aquí dos horarios? No? Seguimos, sí. Para o horario extendido que comentas, desde as 8:30 a 9, de 2 a 2:30, que apuntarse en algún sitio, hai que avisar porque este día... Debería de, si non anotastes na inscripción, sí que debería de avisar na entrada, para saber, porque no primeiro día, que ahora vos falarei do primeiro día, que é importante que teñamos organizado.
na horario de cando entredes con nenos, decidelle xa que vai ser horario ampliado, pois vai a ser todos os días, vai a ser 2 días a semana ou vai a ser... Bueno, eu sería máis que nada por algún día en particular, que por alguna circunstancia, pois que deixalo pois 15 minutos máis, hasta as 12 cuartos, habría que avisar ou... Non, sí, a ver, sempre convén avisar, non é... os nenos poden quedar ali porque hai un servicio que está aberto, pero si nos, está ben que saibamos os nenos en cada momento que van a estar, por seguridade e porque, claro, porque si ti nunca estés, de repente telos un día, pois ao mellor que podes ter un despiste, é mellor que saiban que vai a estar ese neno. Xa, o sea, si un día se ten que chegar ás 12 cuartos, con avisar, non falta apuntarse nun servicio... No, vos tendes un teléfono que ides a ter, agora vos explico onde ides a levar hoxe xa un teléfono de contacto do que é o noso servicio. Con chamando e avisando, xa está. Se un día tes un imprevisto e tes que deixarlo e non podes avisar, tamén che vamos a ter ali, xa non hai problema. Despois, a entrada do primeiro día, que é o que vos comentaba, que hai que ter, sobre todo, nas ludotecas que son pequenas, o sea, cosas de rural, unha ludoteca que ten menos nenos, pois, está máis, digamos que é máis fácil desde o primeiro día facer a recollida de datos. No primeiro día, cando chegades, como non vos coñecemos, ni coñecemos os nenos, temos que pedirvos unha serie de datos. Unha é comprobar que os teléfonos que tendes postos están correctos, porque se nós temos, si o teléfono que debeades de dar, o principal, debería de ser un teléfono que poidades coller en caso dunha emerxencia. Porque se temos, se nós o neno ou a nena se ponga na biblioteca, pois ten unha indisposición ou non sei por o que sea, por Skype, e temos que chamarvos, deberíamos de ter un teléfono que nos poda escoller. Porque claro, se nos dades no traballo non podes escoller o teléfono, pois deixade un segundo teléfono da casa, ou de aboa, ou alguén que poida coller. Me imagino que cando pondes de primeiro xa é o teléfono principal, non? En xeral non nos vamos a chamar se non hai unha urxencia, ou algo que sea, pois que teñamos que comentarvos. Entón hai que comprobar os teléfonos, temos que ter deberíamos de, pois a tarxeta sanitaria, se dá tempo o primeiro día, compróbase, digo se dá tempo porque nas pequenas sí, nas outras se non faríamos unha cola grande, comprobar as tarxetas sanitarias se están correctas, pois se é unha que estemos registradas un número ben correcto, si temos as autorizacións, vos sabedes que deixades na información xa o que ven, e vos tendes que, das persoas recollidas, temos que saber quen é a persona de recollida, non tanto a que leva o neno, senón a que recolle, senón é a mesma persona que vai habitualmente. Se vos tendes máis dunha persona de recollida, tendes que deixar o nome completo e o DNI. Se vai a ser pois unha tía, un avó, pois que non vai ser o pai nin a nai. Deixárnoslo para que nos saibamos que a quen entregamos o neno, a nena. Entón, o primeiro día podes que se netes un pouco, sobre todo, falo desde Campo Longo, que son moitos nenos, hai varios meses, son nenos, pero non tantos, Crespo Rivas, que tamén hai bastantes nenos, entón, que teñades paciencia o primeiro día, que se tenes que fazer algo de espera, ide un poquinho antes, tampouco vaiades media hora antes, pero si 10 minutos antes, ou se son en Xeve, por exemplo, pois entrando a hora normal non hai moito problema, pero en Campo Longo sí que convén ir un poquinho antes, para que poidades, se tendes que ir despois ao traballo, que poidades ir sin esperar moito. Normas de servizo de funcionamento. Bueno, aí vos ides a ter dúas notas. Unha nota informativa, que son as normas que elaboradas por FAMPA, que a FAMPA é a entidade que organiza este programa Concilio Verán. Entón, hai unhas normas de funcionamento que van a estar expostas na porta de entrada.
son as normas básicas de funcionamento, que é pois o que vos estaba comentando, o horario de entrada que non podes chegar despois das 9:30, horario de saída ao mesmo, que os rapaces non poden levar obxetos nin xoguetes á biblioteca, que a veces os rapaces pequeniños queren ir cos seus xoguetes, pero non deberían, porque que se mesturan cos outros, depois a veces non se sabe de quen son, porque se rompe un xoguete non nos responsabilizamos, porque os rapaces, que hai unha norma que os rapaces non poden levar xoguetes á biblioteca. Se supón que nos xa imos a ter material de xogo e xa imos a ter material suficiente para utilizar durante as horas que están programadas. Despois, os móviles, non os pequeniños que sabemos que non levan, pero os rapaces que ten xa 11, 12, están aí 10, 11, 12 anos, pois a veces xa non o móvil, non poden levarlo. Agora tamén hai estos que son, non sei nin o nome, pero que se son os teléfonos, os reloxos inteligentes, non? Que tamén tens chamadas, que tens historias. A biblioteca vai ser xogar, e facer actividades e a convivir con outros nenos. Iso é o objetivo principal das bibliotecas. Entón, todo o que sean móviles, cosas externas, pois non. Aparte de que se poden romper, de que se poden dar. Esas normas, por exemplo, se hai unha ofiña tal cual esta, que teño por aquí, non sei se hai alguna cousa que poida ler así que me parece interesante, Níbula. Vale, hai algo importante tamén, que non se fan cambios de pañales, de tueiros. Entón, se vos tendes nenos que ainda están no proceso de ser autónomos, pois se o neno ou nena hai que cambiarlo, imos a chamar a casa. Non podemos, os monitores non estamos autorizados para facelos, vale? Eu me imagino que xo sabedes do colexio, non? É o mesmo. Entón, chamaremosvos á casa para que levedes unha multa e que os cambiedes. Vos ou a persoa que vos autoricedes, se non podedes ir. Despois tamén FAMPA non se responsabiliza da perda de obxectos persoais. Eu por eso recomendaría que sobre todo os nenos pequenos, non tanto os rapaces de 10 anos ou de 9 ou de 8 incluso, pero nenos de 3, 4, 5 anos, que as prendas que vayan a poder quitar, as chaquetas, os xerxés ou cousas que leven así, que poidan as gorras, que se mesturan ao mellor, que ainda que nós temos un espacio para ir colocando entre os rapaces, chegan e deixan, e a veces mesturan os outros. Que lle poñades un nome. Hai os rotuladores que son permanentes, unha etiquetiña ou como vos queirades. Me imagino que os pequeniños tamén o facedes no cole, non? Vale, pois ponde o nome, porque depois se nós a hora de buscar a prenda e tal, ven a nai e podemos buscala en este é a túa. Pois senón os rapaces a veces nin se dan conta que é a súa, Despois hai o tema de comportamento, que tamén é unha norma unha falta de asistencia, o sea, unha falta de sempre chegar tarde, sempre tal, ou sempre repetidamente, e sempre, ou faltar continuamente, son cosas que son evidentes. Pois normalmente infórmase, volvese a informar, pero se a persoa, a familia, non omite ou hai que traer agua porque é necesario para hidratarse ou hai que, temos un día de excursión, hai que levar determinado vestimento ou tal, que non se fai, non se atende aos consellos que se dan ou ás normas. Entón, sí que se chamaría a atención. En caso reiterado, plantexaríase que se abandonan. Tamén é no caso de comportamento dos nenos. Normalmente os nenos
pero a veces hai faltas de comportamento, faltas de respeto, que xa van máis alá do tolerable. É dicir, retiradamente, se lle dá un aviso ás familias, chamas a atención, pero sigue, bueno, chegará un momento en que terá que tomar unha decisión. Son casos extremos, que é moi raro que pase, pero que hai que terlo en conta, que son normas. Que polo feito de estar matriculados e de pagar unha matrícula non quere dicir que se poida facer o que se queira, porque aí, para que as cousas funcionen en ambos sentidos. As familias temos que ter un compromiso, o equipo que traballa e atende os nenos ten que ter tamén unhas responsabilidades, tamén nese sentido, grandes, non? Hai outra cousa que é o tema dos medicamentos. Cando se tenes medicamentos, que de nenos que ten algún tratamento, tenes que non se suministran medicamentos a non ser que sexan casos excepcionais, como por exemplo unha alerxia grave, que nós teñamos que ter, porque se o neno en ese momento lle dá, temos que asistirlo no momento. Pero senón, os medicamentos tenes que pautarlos vos mesma casa. Despois hai, en cuanto ao tema de fotos, tema de imaxes, nós temos en conta se autorizades ou non autorizadas a toma de imaxes. As fotos fanse, normalmente, nós non as utilizamos, non as publicamos, que nas publica é a FAMPA, e a FAMPA é que está autorizada, me refiro a nos como empresa, na nosa páxina, así, non publicamos fotos. As fotos que se fan que os monitores fan nas bibliotecas, nos pasamos á FAMPA, e a FAMPA é que se encarga de publicar, supoñome que non todas, non, Antón, publicades algunha foto, para que teñades unha visión do que fan os nenos. Pero non nos pidades aos monitores da biblioteca que vos entreguemos fotos, unha porque non estamos autorizados pola Lei de Protección de Datos, e outra, ainda que nós teñamos permiso para sacarla, non podemos entregarles a terceiros, a non ser a FAMPA, que é a que ten autorización. No noso caso, se publica alguna a título ilustrativo, normalmente son fotos colectivas, a unha certa distancia, que cumpran unha serie de principios, básicamente de seguridade. E logo, aparte de eso, nos almacenamos as fotografías que se fan e damos acceso mediante clave a aqueles pais que as soliciten. Solamente despois, cando se acabe cada período, temos as fotos e damos acceso aos que os soliciten baixo pedido. Pois, en cuanto aquí hasta aquí, demos claro, queremos así, pasar unha dúbida, parece que só estou dando normas, pero hai moitas máis cousas, que ao final os rapaces van a disfrutar da biblioteca. Pero, bueno, é importante que teñamos unha maneira de organizarnos para funcionar. Imos a dar, no primeiro día, que os que estades aquí xa podedes levar, esta folliña, que é unha folliña que vai, é unha nota informativa, donde vai ires a levar recomendacións, son simplemente recomendacións. Que as persoas que o primeiro día é un pouco recalcando o que estou dicindo, porque non todos os pais ven a reunión, que deben enseñar a elevar o carné de identidade o primeiro día, sobre todo mentre non se merecen os nenos. Os días de excursión debería de ser puntuais no horario de entrada, porque nós temos pautado ao mellor unha saída a un museo ou unha saída en autobús ou tal, temos uns horarios, aí temos que ser puntuais. Se é ás 9, pois ten que estar todos ás 9. A todo isto, as saídas son condicionadas á posibilidade do tempo. Sí, xa lle comentei ao principio. É importante, eu recomendo, isto é unha recomendación que facemos sempre, que os rapaces veñan con roupas para xogar, para manchar, que se non podemos ter mandilóns na biblioteca para todos os nenos que non se manchen, entón é mellor que vos traiades, que utilicen
camisetas que si se manchan, pues non son super novas, que non pasa nada. Fan obradoiros, cada día facemos un obradoiro. A veces utilizanse pinturas, outras veces non, pero utilizan arcila, utilizan témperas, utilizan, bueno, pues a veces agua mezclada con outras cousas, e entonces vanse a manchar. Entón, bueno, mellor levarlle roupa cómoda, roupa que se poida manchar, é importante calzado que non se descalce, o sea, se levan os rapaces no patio van a correr, se levan unha excursión van a camiñar ou van a xogar ca pelota, entón, igual que levades ao cole para xogar no patio, que leven calzado ou deportivo, tenis, ou se son sandalias que para que no verán estean máis frescos non hai problema, pero que sean pechadas, que non sean chanclas, que vean descalzos, porque despois vanse descalzando por aí, resbalan o pé, é un peligro, porque incluso despois con sudor e con tal podese lastimar. Entón, a non ser que si o día dos xogos de agua, que xa vos explico agora como terían que ir ca vestimenta, deberían de levar calzado cómodo e que non se desprenda do pé. Queres alguna pregunta antes de marchar? No, gracias. Claro. Entón, tamén outra cosa que vos recomendo é que na mochiliña que levedes ca merenda todos os días, que non vos esquecedes de meter agua. Nós imos a ter agua para repor, pero ca merenda que leven os nenos, que leven a botella de agua, mellor agua que outras cousas, que zumes ou así, que no verán dalle moito, que é menos sano, pero xa non me metería tanto, pero sí que lle dá máis sede. Despois se lle cae no chan a bebidas, pois aparecen as formigas porque ten moito azúcar. Entón, recomendamos agua para beber. E, se vos levades a botelliña, nós imos a ter tamén agua na biblioteca para repor. O que facemos é encher a propia botella tamén con a agua que temos nós. É agua embotellada, é agua que se compra para este servicio. Igualmente na merenda. As merendas, nós facemos aquí unha recomendación. Esta folliña é esa levala. E aquí tedes unha recomendación de merenda para cada día da semana. Pois galletas ou bolsiñas de cereais, martes froita, bocadillo de friame o mércores. Bueno, son recomendacións. Para que leven todo máis ou menos igual e non haxe intercambio de merendas, porque isto tampouco permitimos. O intercambio de merendas entre os nenos. A veces apetece máis o que ten o veciño. Se todos levamos o mesmo, pois xa non hai problema. Tamén cuidado porque se tendes nenos, me imagino que poríades nas inscripcións alerxias, intolerancias, eso está, tendes claro que tendes que, o sea, me imagino que como pais nais xa tendes a preocupación de avisar, porque nós temos que ter a precaución de que se hai un neno intolerante ao kiwi, pois non podemos. Xa avisamos de que intentamos que os rapaces que están, xa non pomos de froitas, xa evitamos, deberíamos de evitar xa moitas froitas que son o kiwi, sobre todo, o máis intolerante, despois os lácteos. Entendo que tedes posto, non? Que é o ben que teñen. O que vos decía das mochilas é que a veces levado nas mochilas que son destes que son agora, que ten corda larga, que son estas que son moi sencilliñas para levar. Os rapaces levan as aquí, casi chegan os pés. Ao final temos que andar continuamente subindo, e sobre todo cando van de excursión. Temos que andar continuamente subindo e axudándoles a levarlas. A mochila ten que levar os nenos, tanto cando van ao patio de recreo como cando van de excursión. Entón, unha mochiliña pequena que teña unhas asiñas máis curtas e que non lle vai caíndo, pois é máis fácil para os nenos e para nós tamén nos facilita o que non teñamos que andar continuamente collendo a mochila a neno ou neno. E despois tamén é importante que lle poñades a crema de protección solar. Se sabedes que no verán a máis parte dos días son días que van a estar vos. Nós intentamos sacar os nenos o máis posible ao patio, a xogar no exterior, porque para estar no interior xa levan todo o inverno. Entón, non lle, a non ser que sea unha cousa
cousa que vayamos ir de excursión a bañarnos e que teñamos que ter botarlle varias veces, eso sí. Pero se non, cando antes de sair da casa, botarlle xa vos protección solar na cara, nos brazos, que é onde máis van a ter. Sobre todo ao principio agora do verano. Despois xa no mes de agosto xa ten a percurtida, non? Pero se lle botades a cremiña e lle levaredes un gorro, sombreiro, que sea, pois xa, bueno, quedan máis protegidos. Iso en cuanto a vestimenta. Alguna cousa así de organización que teñades que tener en conta, que teñades dúbidas, non? Vale, pois entón, en cuanto a funcionamento das actividades, nós temos unha programación que é quincenal, que vai por temáticas. Cada quenda, cada quincena temos unha temática diferente para que os nenos fagan, que poidan ter intereses distintos e non vai a ser o mesmo, non? Por exemplo, na primeira quenda, empezamos a ver que en algunha biblioteca comenzamos no mes de xuño, non? Hai alguén que estea no mes de xuño? Estás no mes de xuño. Bueno, só vai ser en Campolongo, e aquí, Campolongo, e que máis temos? Non, en xuño só Campolongo. Campolongo. Igual que en setembro. Temos en outro lado. En setembro, en xuño e en setembro. Pero a maioría empezan no mes de xuño e rematan no mes de agosto. E algunhas só son no mes de xuño, que é o tema da carballeira, o tema de xeve, creo que son algunhas, e Marcón tamén, non? Sí. Sí, carballeira, Marcón. Bueno, pois, a parte de que poidades ver na páxina, pois na primeira quenda de xullo van a traballar temas de Xipto. Para que os rapaces tamén que tengan un pouco de historia e vais a meter as cousas que se din de Xipto que son verdadeiro ou falso, non? Hai moitos mitos sobre Xipto que non son verdadeiros e outros que sí, e entón a modo de xogos non se vai a meter aí, non van a dar clases de historia, non van a asistir a clases de historia, sino que a modo de xogos pois van a desfrutar algún xeroglífico, van a facer papiros, van a ver cousas relacionadas coa historia de Xipto. Na segunda quenda de xullo, inventos ibéricos a variantes. Bueno, inventos como o chupachú ou outros inventos que se fixeron aquí en España, pois para que os rapaces saiban de onde están as cousas, se que non se inventou, como se fixo ese invento, curiosidades, digamos, non? En outra quenda vai a ser de cine, o sea, van a facer unha temática de cine. E, pois, bueno, tamén para unha tipo de películas, verán, bueno, o mundo do cine. Cada quenda van a facer obradoiros que están relacionados con esa temática e a maiores van a fazer outras actividades. Actividades deportivas, xogos deportivos, xogos musicais, xogos de todo tipo, xogos cooperativos, xogos tradicionais, actividades que teñan que ver, sobre todo, con movimento, se son maiores un pouco tamén co inxenio, cousas que chamen a atención, e parte creativa tamén. Buscamos que fagan actividades creativas, que non só sean actividades de repetir ou de tal, que poidan crear. Por iso se ten moitos obradoiros artísticos tipo relacionados coa temática, pero que pois traballan, manipulan barro, manipulan con pintura, con outros materiais, fan actividades de cociña e actividades que lle chamen a atención que lle gusten. De todas maneiras, ides a ter cada día, posto no tabuleiro de anuncios, vai haber unha especie de pizarra de veleda na entrada de cada centro, e as actividades principais do día ides a teres expostas. Cando hai saídas, avísasevos con antelación, que ides a ter unha saída. Para que? Para que saibades que tipo de saída é, para que viñan menos preparados, para vestimenta aceitada, e en caso de que haxa que despois sempre haya a variable de que se chove ao mellor no día anterior temos que suspender, pero vos tedes que estar con previo aviso de uns días antes.
Actividades de auga. Importante ese día. Tamén vos avisan previamente. Ainda que tendes no cronograma, eu aconsello vos que vayades vendo o cronograma de vez en cuando, cada semana, porque te tedes unha ollada, sobre todo no fin de semana, ao principio da semana, mellor para que adiantedes que se vai haber xogos de agua, para que saibades que se vai haber unha excursión, para que vos teñades previsto xa a actividade que van a ter os rapaces, pois si vos xurde calquera cousa, non cuidades ir ou así, porque os rapaces o que máis les gusta son as saídas, unha das cousas que máis les gusta. Todo igual, nos xogos de agua tenes que estar saberlo previamente, porque os rapaces ten que levar, non é que se vayan a empapar, depende do día, se están moito calor, sí que se empapan, pero se non, bueno, ya é un pouquinho. Pides os que vayan xa co bañador posto, para ter que mudarse na biblioteca, que leven o bañador posto e que leven despois unha muda, porque cando antes de marchar, que estean mollados, cambian ese bañador e pon xa a roupa da muda. Ese día tamén recomendase que na mochila leven unha toalliña pequena, unhas chanclas e unha camiseta que poñan e que despois podan cambiar. Por que? Porque normalmente non deixamos os rapaces, sobre todo, por un tema tamén de protección e todo iso, mollarse pero con a camiseta posta, non se pon en bañador, a non ser que sea algo xa excepcional, que sea un calor, que sea tal, pero senón levan a camiseta posta. Mollan a camiseta, mollan o bañador, non pasa nada, despois meterlo na outra vez na mochila, é recomendable que metades unha bolsiña de plástico para que se ten a merenda ao mesmo tempo na mochila que non a molle, e así os rapaces disfrutan deses días de agua que ven ver. E así, grosso modo, son o funcionamento da biblioteca. Non sei se entón ten alguna cousa que... Simplemente que se tedes alguna dúbida, nós estamos aquí sempre, durante o mes de xullo, durante o mes de agosto, aquí a FAMPA está aberta, no horario habitual, de 9 a 2, para calquera consulta ou a calquera cosa que queirades comentar. E vos xa vos digo, levades se queredes estas recomendacións, porque aquí desater uns teléfonos nosos, pois se queredes chamar. Tamén é interesante, outra cousa que non vos dixen, se tedes, sabedes que cada vez máis nenos de diversidade funcional, nenos con necesidades educativas especiais. Eu entendo que se tedes no caso, que xa recomendable que o poñades nas observacións, porque é unha maneira de que nos poidamos atender mellor a ese neno ou esa nena, sabendo que cales son as súas circunstancias. Porque a veces nos atopamos con nenos que si necesitarían unha atención máis especializada e non lo pon e vamos descubrindo e logo, tardase máis tempo en adaptar. Para nenos con necesidades educativas especiais, se é necesario, se se dan casos, a FAMPA non dispón, porque si en todas as bibliotecas, nos casos onde é necesario, pois hai un monitor disponible por cada 5 nenos para atender a diversidade. Aquí non hai, non tenes que dicirme, pero en caso de que teñades que facernos algunha observación e non a fixestes, pois no primeiro día, ou tendes aquí os teléfonos, podedes chamar, se non no primeiro día, pois a persoa que estea en porta, que normalmente é a persoa que vai a estar no horario ampliado e a coordinadora, pois comentarlo. Sobre todo, eu que vos digo é que nos temos a ter un tempiño que compartimos os fillos. Nós temos unha responsabilidade de que os vosos fillos estean seguros e que disfruten, e que neste tempo que estén con nós, e vos tamén, pois na vosa parte, facilitarnos as cousas. Unha última cousa, creo que aproveito para dicir, normalmente todos os anos, sobre mediados de agosto, a Xunta publica o bono concilio.
non? É un programa para subvencionar os gastos de servicios de conciliación como este, como as ludotecas. Entón, normalmente piden pois unha factura, de acordo? Pero o aviso que queremos darvos é que non podemos facer as facturas ou os certificados que son útiles para o Concilia ata que non rematen os períodos que tedes contratados. É dicir, non vale de nada pedir, ainda que estea agora inscrito e teñades pagado, agora se vos facemos a factura, non valería para o bono Concilia, porque só admiten que sexa posteriormente ao remate do período que teñades realizado ese gasto e usado ese servizo. Entón, normalmente nós pensamos que desde mediados de agosto faremos as facturas correspondentes, iremos facendo as de xuño, as de segunda quincena de xullo, e iremos avanzando con eso. Normalmente a convocatoria do bono Concilia en agosto empezan a recoller documentación, abre o prazo para presentar documentación en setembro, de setembro a outubro. Entón vai haber tempo suficiente para facerlo. Xa sabedes que son subvencións, vamos decir, graciosas, no sentido que non é compromiso da Xunta asumilo todo e que vai por orde de chegada ata que se esgota o orzamento, non? Pero, bueno, haberá tempo como para facerlo. Non vale de nada pedilo antes, porque xa temos feito facturas anteriores e non valeron e tivemos que volver a facer. Pois alguna cousiña máis? Bueno, daqui só que se vai ben de a zona urbana, pero que veixo, non? Hai algunas personas de fora, de rural, pero casi todos son de... O meu é do Crespo, no Crespo hai varias entradas todos os días a diario no colexio, teñen varios segunda e que clase sexa, teñen unha entrada. Sabes se vai ser a entrada da biblioteca? Pois vai ser a principal, e dependendo do millón máis outra entrada lateral, pero en principio vai ser a principal. Porque hai a persoa que está en ropa e que unha vai entregando nenes e outra vai entregando xa para nenes. Importante en Campolongo, onde hai... Cantos hai de Campolongo aquí? Eu de xuño. De xuño, só tes en xuño. Sí, porque logo veo o Crespo. Vale. Importante, as entradas, vai haber varias. Normalmente intentamos, pomos indicadores nas entradas, pomos flechas con indicacións, vai haber mínimo non, vai haber 3 entradas. No horario ampliado non, no horario ampliado, se estades no horario de 8 a 8:30, van a entrar no gimnasio. Os que coñecedes Campolongo, se coñecedes todos, estades Campolongo, vale. La Plaza de Galicia, non? Sí, Plaza de Galicia. O Plaza de Galicia Sí. está parada. Pero nosotros vai haber entrada, non sei agora mesmo, non estou normalmente nese centro, pero hai entrada de Plaza de Galicia, o sea, gimnasio, salón de actos, que é o antigo comedor, que está o edificio que está lateral, e logo vai o edificio que seguindo a entrada hacia a salida principal, entrando por la Plaza de la Liberdade. Por Sí, San Xosé, por la Plaza de San Xosé. Por la Plaza de Galicia, a Plaza Liberdade e logo por Campolongo. Por la parte de baixo, tamén por las pistas. Vale. Por esas tres. Nos abrimos as 3 portas. Este ano vas a poder abrir todas as pistas. Es un tema que Non creo. no, Está, non pode pasar nada. pues non me voy a ser. Pero, de todas maneiras, vai haber indicadores porque vai ir por idades. Uns van a entrar ao gimnasio na horario das 9, uns van a entrar ao gimnasio, os maiores normalmente entran, outros van a entrar no salón de actos e outra idade vai a entrar pola, nós chamamos a porta da terceira, pero que é unha porta do medio, porque senón é unha masificación, quero dicir que é para facilitar que non teñades que esperar. Entón, en cada entrada hai un monitora que está recibindo os nenos, pero xa vos indicamos con indicadores, vos tenes que ver, pois o menino ten de 3 a 6 anos, 3 a 3, pois vai por esta porta, xa hai flechas, vale? Hai tamén monitores que están por ali vendo para indicar que non os perdades. É máis complicado eso. Sí. O tema é... No Álvaro Lineses é a entrada do patio e no Crespo Riegas tamén é a entrada. Na manualidade
nada, Os rapaces deben estar xa desexando as vacacións. E vos, bueno, non sei, se tedes que traballar a mí non tanto. Pero bueno, aí en Cabanas, que tal? Non vamos ao poli de Cabanas. Vale. Por tema de trabajo. Vale. Bueno, ten ali un espacio para estar, ten un patio grande, ten unha zona subversa, despois temos ali para ir ao Río Gatos, que paisamos, non? Então, unha vez pedimos os tenis e os niños ali, para estar por aí todo. Sí. Vale, pois nada, que está moi bo día para andar por aí, non? Veña, graciñas, para seguir. Collede si queredes os papeliños xa, os teléfonos, que miran de conector, non fallieron. Si alguén de mirar por tela que lle paga por o teléfono, Tienes razón. Este con vos antes, no te lo Chamada, bueno, si queréis mandar un aviso por WhatsApp tamén a gente. Vale. Nada. ¿Y tú cuándo vas, Alonso? Julio, vamos. En julio. Julio. Julio la primera quincena.